22 millóns para o lixo. Propagandas sen pagar e multas simbólicas. Que dades? Xa tivo lugar o pleno ordinario de febreiro, así que toca repasillo plenal. Facturas do ano pasado que non se pagaron a tempo, moitas delas en propaganda e autobombo. E tamén no capricho da San Silvestre, que por non escoitar a comunidade atlética acabou saindo caro. O pleno acordou devolverlle 53.433,60 euros á empresa Aralia do Sar, a que estaba antes de Óbolo, tras cumprir formalmente o contrato e xa executar as penalidades impostas. Confírmase o que xa avanzamos. Adxudicaron o contrato a dedo valorado en aproximadamente 22 millóns de euros a FCC, onde a propia empresa foi quen redactou os pregos do seu contrato ao seu propio antollo. É dicir, un contrato de arredor de 22 millóns de euros por un modelo de xestión de residuos caduco e obsoleto que beneficia a unha empresa privada e, mentres tanto, a ti súbeche a taxa do lixo na factura. Un escándalo máis do modus operandi do goberno. Seguimos coa modificación da RPT. Suprimen unha praza obsoleta e crean unha nova. Algo lóxico, pero basta xa de parches constantes. O que toca é revisar a RPT en profundidade cos sindicatos e unha única modificación seria e consensuada. Desestimaron as alegacións que fixo Óbolo, a sanción que lle impuxo o Concello por incumprir os pregos. E aínda teñen o morro de recorrer unha multa que para unha empresa dese calibre é prácticamente simbólica. A moción do BNG para reforzar o CIM e instar a Xunta a máis compromisos foi rexeitada, porque parece que pedirlle algo á Xunta dende este goberno non toca. Mentres que a moción do PSOE polo 8M sí que foi aprobada. O PSOE instou a Xunta a reforzar o profesorado de PTAL ante a situación crítica que está a vivir a educación pública tanto na Galiza como en Ponteareas, no contexto das mobilizacións que tiveron lugar o mércores 25 en Ponteareas e o 28 en Santiago de Compostela. Rexeitada! O BNG preguntou polas responsabilidades políticas tras o cesamento irregular do director do Conservatorio anulado pola Xustiza e os nomeamentos a dedo posterior. E ata aquí o repasiño plenal de febreiro. Se queres saber o que realmente sucede no pleno, xa sabes, síguenos e comparte.